Falamos do ciberacoso, o acoso ou intimidación a través das tecnoloxías digitais, como as redes sociais ou as plataformas de mensaxería, así como define UNICEF o ciberacoso. Apunta que pode ter graves consecuencias para as vítimas, medo, ansiedade, depresión, aillamento, como vimos perfectamente reflexado nesa obra de teatro da Escola Superior de Arte Dramático. E no caso dos personaxes públicos, engade UNICEF, pode ser especialmente prexudicial para a súa imaxe, pero tamén para o seu benestar emocional. Esa é simplemente unha definición, pero se pode traducir en ameazas de morte a fillos, unha familia tocada por unha acosadora, comentarios sexuais, insultos por subir de peso. Estes son casos concretos, casos reais que viviron figuras públicas nos últimos anos aquí en España por parte dos seus ciberacosadores. Unha problemática que sofren non poucas calas populares no noso país e da que pouco ou nada se fala, dende logo, moito menos do que sería necesario. Nesta era digital, certo é, ninguén o dubida que as redes sociais convertéronse nunha canle onde admiradores, pero tamén críticos, interactúan directamente, de tú a tú, con eses personaxes coñecidos, cos famosos. Moitos fans envían mensaxes de apoio, de cariño, pero hai tamén eses outros que cruzan os límites, son esas liñas vermellas, chegando a acosar ou a difamar, porque semella que na internet hai veces que todo vale, que hai unha certa impunidade. Accións que teñen consecuencias reais, como xa vimos, e que por iso é tan necesario respectar e que todos sexamos conscientes da importancia de non pasar eses límites. Promover entre todos, ao fin e ao cabo, unha internet que sexa máis segura. Con esa fin, imos abordar esta seguinte actividade, ciberameaza da miña rede social, é unha conversa que imos manter con alguén que xa estivo neste escenario ao longo desta mañá, moi recoñecida en redes, sobre todo, entre os máis novos, coa que queremos, unha vez máis, sensibilizar e concienciar sobre esa mala praxe de emitir eses comentarios negativos a un personaxe público, neste caso a través das redes sociais. Pido que suba novamente a este escenario Esther Estevez. Hola. Que tal, Esther? Iba a dicir eu, se estivo antes no escenario, creo que foi a que máis tempo estivo aquí no escenario, non por estes problemas que... Pode ser, pero bueno, xa foi. Esther, seguimos falando do ciberacoso, non? Creo que ninguén dubida de que estamos ante un fenómeno que, por desgraza, está á orde do día, crece cada vez máis, ti, co Ciberester, velo e reflicteo perfectamente. Xa sei, evidentemente, cal é a túa opinión, pero que pensas ti alrededor deste fenómeno do ciberacoso que non deixa de crecer exponencialmente? Bueno, pois, o que dices tú, eu creo que é o que podemos pensar todos. Ao final, pois, bueno, maldade sempre hubo, pero pois agora, digamos que se adapta ao mundo das novas tecnoloxías. Entonces, pois, a delincuencia pois adáptase ás redes, aos novos medios tecnolóxicos, o que nos toca, grazas, o sea, temos que estar agradecidos de cada vez ter máis posibilidades e máis avances, pero pois temos que tamén usar esas ferramentas ao noso favor e pois estar previdos para o que poida pasar. Ti tes certamente moitísimo contacto diario e moito máis que calquera de nós seguramente con rapaces e con rapazas novos, vas moito a centros educativos, institutos. Ti crees que eles son conscientes de que detrás de cada perfil que hai en redes, sobre todo se falamos de personaxes públicos, coñecidos e famosos, hai unha persoa real, tamén dun anónimo, non? Pero unha persoa real a que é necesario respectar sempre. Eu creo, e falo por todos, que todos sabemos isto na teoría, pero quizáis logo é difícil de aplicar na práctica. É dicir, todos estamos concienciados de todo o que nos expoñemos a ter redes sociais, pero logo si recibimos unha mensaxe negativa ou si nos pasa calquera cousa mala en internet, pois como que, bueno, pensamos que iso non nos pode pasar, non? E creo que temos que concienciarnos que estamos expostos e que tamén nos pode pasar a nós, claro. Precisamente a partir de aquí, ti vivichese personalmente, porque estás certamente moi exposta, entón, a máis exposición, máis o risco de recibir calquera tipo de comentarios, non? Ti viviches algunha experiencia así negativa a este respecto? A ver, eu teño que dicir que a verdade é que toda a xente que sigue tanto as miñas redes como as do Digo Chou, pois
no 90% é xente moi agradecida, moi boa, moi simpática, fan un bo uso das redes, que se che gusta o que ves, comentar algo bonito, se queres comentar algo. Sempre hai algún comentario que se sale do normal, pero, bueno, en cualquiera caso, eu creo que é dicir, eu non lle dou importancia, creo que é peor incluso para esa persoa, porque está deixando evidencias co seu nombre de algo, sabes, que eu nunca se me pasaría pola cabeza. É dicir, eu teño redes desde moito antes de traballar na tele, e nunca, é dicir, eu, se algo non me gusta, simplemente paso, non vou poñer nada negativo, é que non me parece necesario. Sí, certamente isto, pero todos sabemos que existen eses haters, non? E moitas veces en perfis falsos, en perfis creados precisamente, pois, co único objetivo de difamar, de faltar ao respeito, e sobre todo determinadas personaxes coñecidas, tamén dos medios de comunicación, creo que son notorios e ben públicos eses casos. Por iso, creo que é tan importante, non tamén ti que tes contacto cos máis novos, e concienciar da mala praxe, da negatividade, diso que repercute certamente na persoa. Claro, eu creo que como todo na vida temos que facer o que nos gustaría que nos fagan e viceversa tamén. O que non nos gusta que nos fagan, pois non facelo. Pois, se a mí non me gusta que me insulten a cara, nin me insulten en internet, eu tampouco teño por que facelo. É que volvo a repetir que creo que é algo negativo máis para a persona que o fai, porque que necesidade tes de crear ese conflito? Non che vai aportar nada. Bueno, eu creo que ao final os haters é xente que ten moitos problemas, moito odio dentro e non o sabe xestionar, pero que temos que ser conscientes. E igual en certas idades, igual no instituto deixámonos levar máis por a opinión de alguén, e igual, bueno, eu vía, daquela só era o bullying, ahora non había tantas redes sociais, deixabaste levar pola maioría, e ao final acababas atacando a alguén sin sabelo, quizáis, e non sabías que lle estabas facendo daño. Pois con isto igual, hai que pensar ben as cousas e sempre actuar facendo comportándote cos demais como queres que se comporten contigo. Sí, un pouco que vimos moi ben reflectido nesa obra de teatro, non? Que había moitos que eran amigos, pero quizás deixase levar polo que dirán, polo momento do grupo, e ao final pode acabar de maneira tan dramática como ese caso de Amanda, todo que por desgraza non é un caso aillado. Non sei se ti como te enfrontarías, no caso de, como figura pública, xa te pregunto, no caso de ter que vivir ou de ter que responder a un comentario destas características, non sei se pensaste algunha vez ou tes algunha estrategia ou alguén che deu algún tip para facerlle fronte a este tipo de comentarios? Eu creo que o mellor sempre é pasar. É dicir, moitas veces tes ganas de... Bueno, isto tamén me aconsellaron na tele, moitas ganas o que che ferveche por aquí, subeche a rabia toda e queres contestar. Pero realmente, igual iso é o que quere a outra persoa, que lle entres a ese xogo, crear un conflito e ao final, facerche pasar un mal rato. Porque se entras a ese xogo, vas a acabar pasando o mal. Entón, eu creo que se lees algo que non che gusta, que hai que pasar, logo, por exemplo, eu a rede que máis uso a nivel persoal é Instagram. Quizáis, bueno, Instagram xa filtra mensaxes de xente a que sigues e despois hai unha bandexa de entrada super grande de xente a que non sigues. Entonces, si recibes moita cousa dentro desas solicitudes de mensaxes, pois igual para ti, para defenderte, estar tranquila, mellor xa nin entrar nesas mensaxes. Que dá moita pena, porque moitas veces o que son mensaxes positivas, boas, e ao final acaban pagando os vos polo malo, pero que ten que ser así. Certamente falamos, e eu tamén creo que o mellor isto de o desprecio, o mellor, como xa me lío, xa, non hai mellor aprecio que... Non hai maior desprecio que non dar aprecio. Que non dar aprecio, efectivamente. Esa é a teoría, eu tamén creo que é a mellor recomendación, pero certamente non sempre se sigue, non sempre a ese nivel se pode seguir, non? Falamos de efectos que poden ser durísimos a nivel laboral, falando de figuras públicas, pero tamén a nivel psicolóxico personalmente, non? Sí, claro, ao final é moi fácil estar aquí falando e dicir, non, hai que pasar de todo. Tía, non te rayes, é típico, non? Pero evidentemente afecta, e por moito que sigas todos os consellos, igual chega a noite tú estás pensando nese... Pode haber 100 comentarios, pero un é malo e xa te quedas aí con ese, coméndote a cabeza e tal. Bueno, pois é cuestión de aprender a xestionalo, sempre rodeándote de xente que tamén che axude a facelo, pedindo axuda se fai falta. Unha técnica que vexo moito eu, que me parece moi ben, é sin entrar ao xogo, pero eu vexo moitos influencers a nivel nacional
que sacan captura, porque, claro, unha cousa é que fagas o comentario público e outra cousa é que cho manden por privado, porque iso ainda ves que é unha persona que non se atreve a facelo público. Pois moitos influencers expoñen eses comentarios como deixalo en evidencia que se lle quiten as ganas. Pois creo que iso tamén é unha boa maneira para que se... Falabas antes de Instagram que filtra eses mensaxes de persoas que sigues e persoas que non. A un nivel máis superior, ti crees que as medidas que neste momento implantadas en distintas plataformas ou en redes son suficientes para controlar ou cribar, digamos, ou filtrar eses comentarios negativos? En TikTok sí que hai unha cousa que sí que che criba, si hai, eu creo que detecta insultos ou palabras feas ou demais, entonces tú tes opcións de vela, pero diceche, estánse ocultando 3 comentarios pois que non deberías ver, non? Bueno, eu creo que estamos no camiño, sempre se pode mellorar. Un pequeno problema que hai, que pasa con máis cousas, é o tema da lingua, porque claro, se os comentarios son en galego ou hai algunha falta ou demais, sempre pode haber aí unha barreira que a tecnoloxía non detecte, non? O galego, pois estamos aí, estamos xestionando todo para que as tecnoloxías tamén entendan o galego, pero bueno, estamos no camiño, eu creo que sí, que é un paso, por exemplo, eu creo que de cribar comentarios que está moi ben. Ti crees que como usuario, xa falo en xeral, non por suposto só da xente máis nova, estamos concienciados da importancia de ser respectuosos? Que mensaxe, por exemplo, lle mandarías aos teus seguidores? Certamente a túa unha posición moi privilexiada para facer chegar eses mensaxes que igual non chegan aos máis novos dende outro tipo de formato que empreguemos, non? Eu, nada, volvo a repetir que sí que creo que estamos informados porque nos ven información de todas partes dos perigos e da importancia, sobre todo, como pode afectar a saúde mental e todo iso, pero que logo non se aplica na práctica, e que moitas veces faz algo e ni siquiera sabes que o estás facendo e que eso pode causar algo malo. Quero dicir que moitas veces non hai maldade detrás, simplemente soltas un comentario e a persona que o recibe pode la coller fatal e sentarlle fatal. Entonces, eu uso as redes como puro entretemento, como diversión, tamén son parte do meu traballo, pero para nada é un sitio como un saco de boxeo para, como usa moita xente, para botar aí a ira, entonces eu animo a xente a usalas para o mismo, para entreterse, para un momento de ocio, para ver TikToks, para rirse, para ver gatitos e pouco máis. Compartir información tamén, pero tamén, claro. De maneira positiva é a actualidade, pero eliminar esa parte. Efectivamente. Esa parte... Por Twitter tamén nos informamos moito, en Instagram é outro tipo de vídeos. Esa parte negativa. Estivemos aquí con moitos colexios, moitos centros educativos, e tamén faz moitas visitas a moitos deles. Que papel tú crees que xoga hoxe en día a educación respecto desta prevención necesaria nun uso seguro, nun uso ético das redes sociais? Que papel pensas que debería xogar, diferente que xoga neste momento? Pois eu creo que dende os centros, dende os colexios, institutos, dá igual o momento no que esteamos, fai 50 anos non había móviles, pero eu creo que sempre ten que xogar o papel de apoiar o alumnado e detectar os problemas, porque de feito antes falaba do bullying, qual foi o problema durante moitos anos? Pois que os profesores non estaban tampouco concienciados quizáis do bullying e do mal que pasaban os rapaces, e non había ese apoio por parte, igual ni siquiera nin na casa nin no colexio. Entón, ante todo, eu creo que ten que ser unha rede de seguridade o colexio, tanto se hai móviles como se o día de mañá estamos traballando xa solo con inteligencia artificial ou que se invente, pois que sea un espacio seguro e que os profesores sempre detecten esas partes negativas que pode haber. Entendo que hai esa formación para os rapaces e rapazas, pero tamén formación para as familias e formación para os profesores, e que non se escolle iso de que son cousas de nenos, que por desgracia aínda se sigue escoitando en algúns círculos. Sí, efectivamente, tanto na ciberseguridade como en cualquera ámbito, todos debemos aprender. Eu con este tema da ciberseguridade e os vídeos que estamos facendo no Digo Show estou aprendendo mogollón, os pais, avós, cualquera círculo cercano, sempre se pode aprender porque son cousas que van aparecendo, ademais, o sea que temos que informarnos. Non sei se ti coñeciches ou tiveches contacto algunha vez con alguén que fora vítima dun acoso a través dunha rede social ou que sufrira dunha maneira continua ou bastante continua, bastante frecuente ese tipo de
de mensaxes. Non che vou pedir un consello, mas ben, que recomendación lle poderías dar, tendo sempre en conta eso que acabamos de dicir, non? Que é moi fácil falar aquí, pero outra cosa é vivilo en primeira persoa, claramente, non? Claro, sí, a ver, seguramente eu tampouco sexa a persona que teña que aconsellar e haberá expertos e profesionais que o teñan que facer, pero eu creo que hai que detectar cual é o problema e incluso se fixera falta non ter medo, e igual que noutro ámbito da vida tes cualquier outro tipo de acoso, podes denuncialo, pois isto tamén debería, bueno, de feito faise. Que pasa? Que é máis complicado, porque moitas veces a persoa que se esconde detrás desa rede, pois non hai forma de atopala. Pero eu animo a ir con todo porque non pode ser, o sea, non se pode ir por o mundo con esa liberdade arramplando con todo sin ter en conta a xente. Un pouco esa impunidade de que falaba ao comezo, non? Que parece que para moitos non é a maioría, pero por desgraza son uns poucos que, bueno, que fan moito dano cando fan, non? Que parece que vale todo na rede, non? Sí, nada, non, eso, aparte de informarse, saber como hai que proceder bueno, pois eu non tería medo ningún en ter todo, o sea, aparte o bo que temos é que no móvil queda todo. O sea, se vos vedes nalgún momento nalgo así, facedes sempre captura de todo, porque hai que ter probas, nunca vos redes nada. Sí, é un bo consello. Non quero entrar en detalles, evidentemente ti non és experta, pero no marco legal contra o ciberacoso, sí que é certo que íbamos avanzando, pero ti crees que aínda hai que dar máis pasos para poder dar esa seguridade para as persoas que o sufren? Pois eu sempre botei en falta unha cousa, non sei se igual xa se está traballando sobre isto, non o sei, pero creo que sería moi interesante que a hora de facerte un perfil nunha rede social teñas que meter un DNI. É dicir, non costa nada, igual é, xa que estamos aquí cos cibercarrachos, igual é dar información de máis, igual pode xerar certos problemas en cuanto a intimidade e demais, pero é que a min non me vale que te fagas 4 perfiles para atacarme en redes co nombre de Mari Carmen 04. Quen é Mari Carmen 04, sabes? O sea, tú sácame o DNI e se me queres insultar, insúltame a cara. Ese anonimato ou esa cobardía, digamos, de feito é moi empregado por moitas destes haters en redes, sí que é verdade. Ti participaches, además de Ciberester, en varias campañas sobre estas boas prácticas tecnolóxicas nas redes para buscar este entorno que falamos seguro e respetuoso. Non sei se agora estás metida tamén en algún outro proxecto contra o ciberacoso ou algunha iniciativa sobre isto. Non, de momento non, gustaríame, porque todo este tema, a verdad, que foi unha novidade para min, estivo xenial. Levamos máis dun ano, non digo eu, colaborando, facendo estes vídeos de ciberseguridade. Como digo, aparte de aprender vos, eu aprendo cada vídeo que fago, aprendo algo novo de ciberseguridade, para telo en conta, para que non me hackeen nada. Nada, que seguiremos colaborando con este tipo de iniciativas, claro. Bueno, pois, Esther, este é un placer falar contigo, de verdade, e tamén agradecerche ese traballo, e sobre todo cos máis novos para que se conciencien, tamén dunha maneira divertida, con ese Ciberester, da importancia e do importante que é facer un uso respetuoso e seguro das redes e toda a tecnoloxía. Moitas grazas.